Imos falar dunha cousa da nosa fermosa lingua. Non debemos esquecela, o seu valor nunca migua. Non che ouro nin prata, pero é o noso tesouro, é o noso gran idioma, debimos falar un pouco. Foi nesta terra galega, chea de grandes escritores, que aparece no medievo a lingua dos trovadores. É a lingua dos trovadores que a fala nosa xente. Non esquezas este idioma, tes que telo sempre en mente. O galego é tan bonito, o mellor da nosa vida, cando temos que falalo durante todos os días. Ten presente o que digo, incuestionable verdade. O galego é a columna, o sinal de identidade. O sinal de identidade é o idioma galego, e debemos conservarlo dentro do noso ego. E deixaremos de vellas, nós somos de Oliveira, e no corazón ligamos sonos de verdad. Se queredes visitarnos, tedes as portas abertas, e vinde cando queirades a esta hermosa terra. Ensinando os cativos por máis de 90 anos. Aquí estamos os pichiños, e todos temos o faro, unas boas patatillas son os do xornal de Cano. Vigo é a nosa cidade, a máis rica en cultura, que todos os nadais se encha de fermosura. O noso pobo tamén, non nos asusta a bravura, así que escoitade ben. Para un sensiueiro, has de ver algún gaiteiro, xa que a festa da troita é a xente rara doita. É unha festa sen igual, non é ninguna carallada, de interese cultural, ademais foi declarada. Si ademais foi declarada, non é ninguna parvada, nos tivemos hasta o fin del, foi unha festa rachada. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Foi unha festa rachada que nos fai moita ilusión, 20 melloras de Caldas que esas mola mogollón. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Que esas mola mogollón, delas temos moitas ganas, aquí nas festas caldenses sempre está a panorama. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la, ai la
panorama coa mellor xente, tendo unha boa tarde cun son estridente, enche o ceo de cores. Hoxe só queremos rir, nunca viví momentos mellores, que facendo calquera parvada, perdendo ali as noites onde hai festa rachada. Onde hai festa rachada, queremos ir festexar, camiñando cara a torre, todo o mundo vai andar, cara ao ronquido da gaita, un son con moita alegría, hoxe todos xuntos bailan, ao ritmo da melodía, facendo a nosa maña da maña no mediodía. Da mañá ao mediodía e pola tarde tamén, os do Marcos da Portela a troula vainos moi ben, que a festa é cousa moi boa, vémonos no Correlingua pra cantar na lingua nosa, precisamos compañía, que ninguén quede calado, que se note esa alegría. Este ano Correlingua ten un lema moi xeitoso, dende aquí ata cola, falemos galego xa. Ai la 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 la, ai la la.
Escoitade o noso eco, soa como un asubío. Tamén gozan do galego os rapaces do Rexío. Hai que dicilo ben claro, non o tomedes a broma, valoremos o que noso ou perderemos o idioma. Por iso participamos na festa do Correlingua, defender a túa cultura éche unha cousa moi digna. Ter unha propia cultura é algo que algúns desprezan, pero si facemos usura. Ainda que algúns desprezan o noso idioma galego, o que eles non saben é que estamos non ten prezo. Sentímonos orgullosos de pollo poder vivir. Cando baixamos a ría non se poder escribir. Como somos primeiro e vimos reivindicar que o noso idioma galego é o mellor sen dúbida. É falar o galego, é o mellor que hai. Cando era pequeno ensino como miña nai. Necesitamos a tua axuda para que o galego poida vivir neste lugarino pequeno, iso é o que me fai sorrir. É miña nai, é miña niña, falo galego.